A maioria sois compostelãs, não? Bueno, mais ou menos. E bueno, como vos, Helena, como vos chamades xentalla do pichel, sois picheleiros, não? Sí. Nós na Coruña decimos picholeiros. E vosotros, os compostelãs, contestades-nos. E vosotros, cascarilleiros. Así que a min eses adxetivos que aparentemente son despectivos a min encantan. Saúdo entón a todos os picheleiros que haxe aquí. E o de cascarilleiros, pois tamén vale a pena contalo, non? Porque a Coruña non almorzaba chocolate nin café con leite, sino que almorzaba un produto popular que era a cascarilla, non? E non só a cascarilla, sino que seguro que moi diluída a casca do cacao, non? Daí das moreas de cascarilla que se xuntarían no porto da Coruña quedounos o xentilicio, ademais de herculinos, coruñeses, pois de cascarilleiros, non? E o de picheleiros, eu aínda recordo como andaban as mulleres co leite en Santiago repartindo polos bares, polas casas, en pichel o leite, non? E unha daquelas leiteiras era a irmá de Enrique Lister. Cando volveron os exiliados, foron volvendo como puideron. Hai unha exiliada coruñesa que se chama María Casares, que é a filla de Santiago Casares Quiroga, que di que do exilio nunca se volve. Pero bueno, os exiliados que foron volvendo, eu asistín como chegou Enrique Lister a Santiago e como deu varios mítings. E un dos mítings non o deu Lister, deu-no a súa irmá picheleira, impresionante, vestida de loito, negro, a mesma roupa coa que repartía o leite. Bueno, non sei por que vos estou contando isto. Debe ser que me estou sentindo a gusto con vosotros, que me tornade do frío. Pero agora sigue. Que? Que acabas de contar iso. Xa acabei. Claro, vosotros sodes picheleiros, non? Bueno, nosotros os coruñeses, eu creo que se digo que estamos enamorados da cidade, e todos os da cidade, que non minto, non? Que nos dure o amor. Ainda teríamos que ter moito máis amor para que as piquetas non nos tirasen coas cousas que nos están tirando. Este é un espazo maravilloso, o xardín de San Carlos, xardín romántico, tan romántico que os da cidade vella, non sei se perderon o costume, creo que sí, que aquí organizaban polo brao, polas noites, unha verbena romántica, colocaban xa isto unhas bombillas e unha orquesta, e aquí había unha verbena maravillosa. Bueno, a mí gústame moito ese catafalco do Sir John Moore, que defendeu a cidade, defendeu a súa tropa para embarcarse aquí no porto da Coruña e marchar, que os viñan perseguindo os franceses, non? Xa lles deran aí na Ponte do Burgo, na Batalla del Viña, pero conseguiu que boa parte da súa tropa embarcase, aínda que el morreu na batalla. E a cidade levantoulle este monumento, este xardín que dá gloria a velo. Ali está o busto de Sir John Moore, non sei se idealizado. Isto é unha atalaya á cidade e ao porto que lle ronca, non? Pero que ademais das placas que andan por aí, esta pode ser a primeira tumba da cidade, eh? Así que o cemiterio empezámoslo a visitar xa aquí. Esta é a primeira tumba. E a John Moore, Rosalía de Castro dedicoulle unha elexía que lle ronca. E cando andaba por aquí Antón Avilés de Taramancos, este noyés, que era dalá de Taramancos, perdidiño, según chegou a Coruña, mandado polo pai, dicir, te ibas a estudiar para Mariño. Estudiar despois non estudiou nada. Perdeuse polas tabernas. Ten uns poemas maravillosos. Olvideino de traer, pero podería, ao mellor despois se o encontro, léovolo. Onde enxalza as tabernas da Coruña, non? Que eran moito, o ben que pasou con Urbano Ludrís. Pois aquí foi onde o encontrou por primeira vez. E
estaba perdidiño como un bailancillo humilde, pequeñillo, Antón Avilés de Caramancos, que era muy pequeño, por aquí dando voltas, chegou un momento en que se plantou por aquí, en esta placa, chegou a ler con dificultade parte desa elexía a John Moore de Rosalía de Castro. Dando do mar atravesé las ondas, e vos irmán a visitar meñades, poñé na tomba o cariñoso oído. E si sentís, rebuligar as cinzas, xa non puido seguir, porque houve unha sombra que o tapou, un tipo enorme que estaba por detrás, que era Urbano Lugris, quen dixo completo todo o poema, cun bozarrón, pero de teatro. Es escoitós indefinibles voces. E se entendés o que esas voces digan, a alma vosa sentirá consolo. El vos dirá que arredor do mundo tumba millor que aquí atopou unha chara, senón dos seus antro amoroso abrigo. Bonito, gostou? Pois se vos queredes asomar, darlle unha ollada o porto, moi ben, e a partir de agora armámonos a carretera do cemiterio. Bueno, este é un espazo que ademais segue aumentando, afortunadamente aí está a Fundación Luis Seoane. A Fundación Luis Seoane, que teñe un cariño especial por dúas cousas, a primeira convencional, polo que o pode ter calquera, e a segunda porque antes era, vouvolo contar, caixa de reclutas. Era a caixa de reclutas, cando fixen a Mili, o primeiro que facían contigo era meterte na caixa de reclutas, dábanche un saco con moi pouco fondo, era unha lata de sardiñas, un abrelatas, un chusco, un garfo, un coitelo e unha culler. E arreando. Despois de estar tirado no patio da caixa de reclutas. O patio da caixa de reclutas aquel era todo de cantería. Papei moito frío e tal, pero cando se levantou a Fundación Luis Seoane, descubrín que se conservou as laxes de cantería, as columnas de cantería, tiraron con todo o resto e puxeron encima a Fundación Luis Seoane. Bueno, que tal se collemos carretera do cemiterio dunha vez? Non morremos no intento.